moi boas. Axudan vos os meus vídeos? Cojonudo. A mí tamén me podedes axudar. Como? Dándolle un like e deixando un comentario. E agora ven o detalle. Suso, que a veces facemos comentarios cabreaste. Claro, se estades faltando ao respeto, cabreame. Normal. É dicir, podemos facer un comentario crítico sin problema ningún. Sin faltar ao respeto, non hai máis. É dicir, se me estades entrando e me decides o que faz é unha puta merda, pero me estades faltando ao respeto. Así de fácil. Para vos, para nós, é normal, somos ceibes e podemos decir o que nos dá gana. Non, me nego, non pode ser. Fai pouco, entrei nunha páxina de plantas silvestres. E me mola mogollón porque temos mogollón de plantas silvestres que son comestibles, que son curativas. Vale, cal é o problema que lle vin a páxina? Os comentarios. É dicir, alguén mete unha planta e di, bueno, esta planta é cojonuda, chámase fulanita e vale para isto. E entón aparecen maleducados dicindo, non, tienen ni puta idea do que dice, non sei que. Todos eses comentarios emborrallan e fai que digas, ostra, collo a planta ou non a collo, a como ou non a como. O que queremos é información adicional a que eu podo por, pero insultos non, porque iso non é ser ceibe, iso é ser un maleducado. É dicir, ti cando estás entrando en un sitio e estás insultando, te estás comportando como un necio, como un maleducado. Iso eu non o vou a consentir. Pero, coño, que comentedes, que fagades crítica sana, crítica constructiva, a min iso non me molesta. E si me podedes axudar, porque claro, vos non pagades nada por un vídeo meu, pero YouTube si paga polo vídeo meu, e paga con un algoritmo, e o algoritmo depende dos likes, dos me gusta que lle dedes e dos comentarios que facedes. A máis likes, a máis me gusta e a máis comentarios, pois a min me van a axudar, claro. Non me van a facer rico, non vou a ir para Andorra, pero van a axudar. Entonces, é iso, se o meu traballo vos favorece, vos axuda, mellor non todo, pero axúdame un vídeo, mirádelo, non costa nada, estades vendo o vídeo, é unha inversión. É dicir, eu para facer un vídeo de 2 minutos e medio, de 3 minutos, o mellor invirto unha tarde, ou varios días. Se teño que aprender a peza, teño que aprender a peza. Na que invirto, non perdo, invirto días, non? E logo teño que gravala, e logo gravo o tambor, e a percusión, non sei que, logo teño que subir volúmenes, porque claro, unha flauta sona menos que a gaita, entón teño que subir o volumen un pouquiño, adecuala, ecualizala, para que la poda presentar medianamente decente, que tampouco pretendo facer un traballo profesional, porque non son profesional, pero que sone medianamente decente, que unha muñeira sone, que podades ver as perspectivas, a forma de que eu podo interpretar unha muñeira que mellor xa conocedes, non? O bombo, o tambor, os golpes, onde ataco, onde non ataco. Eso é moi importante. Se vos axuda, a min tamén me axuda de corazón, un me gusta, que non costa nada. Estades vendo un vídeo e dadelle pa, me gusta. A veces gusta vos menos, pero normalmente entrades, dadelle un me gusta, a mí me vai axudar. E facer un comentario, gustame, non me gusta, pois eu a toco así, eu a conozo como tal, sempre me vai axudar. Se queredes, veña, eu polo menos vos lo digo, somos amigos para todo, non? Un saludo.